Lista! Viva! O que vos digo, é un auténtico placer. Ora que os compañeiros Ana e Valentín van a dar lectura ao comunicado que o manifesto este unitario. Logo despois remataremos cantando o himno da patria, que tiñamos previsto que estuvera aquí un gaiteiro, pero non sei que lle pasou, non está. Entón cantámoslo a pelo. Hola a todos e a todas. Defender a Revolución Cubana e defender os dereitos humanos. Unha nova campaña mediática de condena a Cuba estáse desenvolvendo tras a morte en folga de fame do preso Orlando Zapata. Con isto, as voces que se alzan contra Cuba abstéñense de denunciar os innumerables casos de gravísimas violacións dos dereitos humanos cometidas polos Estados europeos, tanto históricamente como na actualidade. O 16 de outubro de 1961, a policía francesa matou centenares de manifestantes alxerianos en París e a prensa foi obrigada a non informar do masacre. En 1981, 10 presos irlandeses morreron en folga de fame en prisións británicas, baixo o goberno de Margaret Thatcher. Anos despois, en 1999, a ex-primeira ministra rendíalle unha homenaxe a Augusto Pinochet, procesado por xenocidio e acusado da detención de 300.000 persoas e da morte ou desaparición de outras 5.000. En datas recentes, a policía británica deu morte no metro de Londres a Jean Charles Nemeses, un inmigrante brasileiro sen ningunha relación con feitos delictivos. Os masacres da poboación civil e a práctica de torturas por parte das tropas europeas e norteamericanas en Afganistán e Irak son feitos cotiáns. O propio Parlamento Europeo confirmou, ademais, o traslado clandestino de presos baixo custodia da CIA por diversos aeroportos da Unión Europea e a existencia de cárceles secretos en territorio de soberanía europea, como a illa británica de Diego García. Se a morte dunha persoa en folga de fame, lamentada públicamente polo goberno cubano, que fixo todo o posible por evitala, implica a condena de Cuba, cantas condenas merecen as atrocidades cometidas polos Estados europeos? Esas voces que condenan a Cuba permanecen indiferentes ante a longa sucesión de actos de barbarie cometidos polos Estados Unidos, un país que lanzou bombas atómicas, que mantivo a segregación racial ata os anos 60 e que levou a cabo máis de medio centenar de guerras fora das súas fronteiras. A CIA estuvo ademais detrás de golpes de Estado e do asasinato de líderes políticos estranxeiros, como constatou en 1975 unha investigación do propio Senado norteamericano, dirixida por Frank Church, que confirmou que a xenza participara en 8 intentos de magnicidio de Fidel Castro. A crueldade do sistema judicial estadounidense foi demostrada nun estudo realizado por a Universidade de Florida, que concluiu que de 5 de cada 100 norteamericanos executados desde 1976 eran inocentes. Estados Unidos practica a tortura e así o denunciou o expresidente Jimmy Carter. Segundo a general Janis Karpinski na prisión de Abu Ghraib en Irak, o exército americano tiña encarcerados a nenos de 8 anos. Pero Estados Unidos non só comete atrocidades, senón que ofrece refuxo e impunidade a individuos como Luis Posada Carriles e Orlando Bosch, planificadores do atentado contra un avión cubano en 1976, que ocasionou 73 mortos. Cuba
Ningún informe de Amnistía Internacional lle atribúe a Cuba casos de tortura física, de asasinatos por razóns políticas ou de existencia de desaparecidos, feitos tan comuns en moitos países. Nos 50 anos de revolución, ningún xornal publicou ningunha noticia de manifestacións reprimidas a golpes pola forza pública ou de levantamentos populares. Cuba foi o primeiro territorio latinoamericano declarado libre de analfabetismo e conta cuns indicadores educativos comparables a un país desenvolto. Ten a taxa de mortalidade infantil máis baixa do continente despois de Canadá e unha das esperanzas de vida máis altas de Latinoamérica, 78 anos. Dispón dun sistema de protección da infancia que fai posible que non existan nenos abandonados, traballo infantil ou asasinatos de nenos da rúa, algo habitual en países como Brasil ou Colombia. Segundo UNICEF, desde 2006, Cuba é o único país de Latinoamérica libre de desnutrición infantil severa. A pesar das grandes carencias materiais da poboación causadas fundamentalmente polo bloqueo norteamericano, o seu dispositivo de protección da poboación en caso de catástrofes naturais fixo posible que no paso dos huracáns Ike e Gustav en 2008 só houbese 8 vítimas mortais fronte ás máis de 1.200 do huracán Katrina en Estados Unidos. 12.000 mozos latinoamericanos estudan medicina en Cuba e a través da denominada Operación Milagre máis dun millón de pacientes de 28 países foron operados gratuitamente da súa cegueira por oftalmólogos cubanos. De conformidade co artigo 21 da Declaración Universal dos Dereitos Humanos, que establece que toda persoa ten dereito a participar no goberno do seu país e a acceder ás funcións públicas deste, a lei electoral cubana establece no artigo 5 que todo cubano maior de 16 anos ten dereito a participar nas eleccións e no artigo 81 que todos os electores teñen dereito a propoñer candidatos. Toda esta campaña difamatoria ten como finalidade impedir que se restableza a normalidade nas relacións diplomáticas entre Cuba e a Unión Europea, normalidade alterada en 2003 cando a Unión Europea impuso sancións diplomáticas á illa. Por todo iso, defender hoxe a Cuba é defender o dereito dos povos a decidir libremente o seu sistema económico e social sen inxerencias, e é defender todos os dereitos para todas as persoas, contra a posición común europea, contra o bloqueo, pola liberdade dos 5, viva Cuba socialista! ¡Viva! Cuba va, Cuba vencerá, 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 Cuba va, Cuba vencerá. Mirade, compañeiros e compañeiras, vale, xa apareceu o gaiteiro, así que vamos a ter...